9:15 da tarde, unha auténtica misión imposible, Quen queirades mercar unha casa, sabédelo ben, dá igual, casa nova, de segunda man, e que se poñen á venda e non duran nin minutos, porque todas se venden, Rocío, eso van caras, Van caras, e que por moito que busques eso, non atopas, o pouco que hai é carísimo, e xa, se ti estás pois ca intención de mercar unha casa, tes que facelo polo prezo que hai, e moito ollo, porque se paga, No mes de setembro, este mes de setembro pasado, firmáronse aquí en Galicia 1920 hipotecas inmobiliarias. Estamos falando duns prezos altísimos, pero tamén dun 18% máis que o ano pasado por estas datas. Cada vez máis caras, pero sen baixar o ritmo de venda. Mercar unha casa é o soño de moitos, pero complícase pola falta de oferta e o prezo final. Aínda así, o pasado mes de setembro, asináronse en Galicia 1920 hipotecas sobre vivendas, un 18,5% máis que no mesmo mes do ano anterior. E os que conseguiron pechar co banco desembolsaron neste ano de media uns 127.073 euros. Faltan vivendas para atender tanta demanda, unhas 700.000 no conxunto de España. Así que non é de extrañar que na procura de fogar tamén se poña a vista no mercado de segunda man. Os pisos saen a venda a contagotas e os máis asequibles non duran ningunha semana no mercado. Comentan así os profesionais do sector, que acaban de situar Malpica de Bergantiños como municipio de toda España no que máis subiu o prezo da vivenda usada, un 57% máis en só 12 meses. Será tan complicado mercar casa nesta vila da Costa da Morte? Que tal, César? Moi bons días. Boas, como estás? Veño, te buscaro xa a Malpica porque parece ser que para mercar aquí un piso hoxe en día hai que rascar máis o peto que antes. Sí, o certo é que, subiu un pouquiño o tema da vivenda. Tamén ben é certo que partíamos unha base na que estaba bastante económico debido ao stock de vivenda que houve pola burbulla inmobiliaria, non? Claro, estamos falando de que é a localidade de España onde máis subiu o prezo dos inmobles. Vamos a partir da base de que en costa o precio varía moito máis que en zonas de primeira residencia. Mira, estamos preguntando polo precio da vivenda en Malpica, que parece ser que é o pueblo de España onde máis subiu o precio. Esto es un atraco. Lino Barnabo de Galicia, sí. Ah, carai. E que leches, entonces? Lin que aquí están más caros que en Alicante, por ahí adiante. Yo compré en el 98 y pagué, eran 10 millones de pesetas, pero de eso ahora ya olvídate. Hai uns anos podíamos comprar aquí un piso incluso por 40.000 euros, non? É moi barato. Sí, o certo que sí. No 2019 e 2020 había un montón de obras na que vendían propiedades con ascensor, plaza de garaje, pero que pasa? Os fondos de inversión, o Banco Malo, o Sareb, tiñase que desfacer dunha cantidad ingente de vivendas, non só aquí, sino en toda España. E o que fixeron foi poner uns precios de derribo precisamente para que a xente se animara. Claro, canto nos podería costar hoxe en día un piso desas características, dos que antes costaban 42.000 euros? 165, 170, 140, incluso un en 200.000 euros. A ver, a pregunta é se os venden ou non. A canto se pagan máis ou menos agora? Piso novo, 2 habitacións, por aí pola zona de Canido andan sobre 90, 95, por aí. Antes máis ou menos, para que nos fagamos a idea? Antes chegaron a ser a 60. Bueno, xa que pasamos por aquí, mira, vou aproveitar para enseñarvos unha vivenda que precisamente foi aceptada onte. Está neste edificio que está aquí encima. É a vivenda, é un apartamentiño pequeniño, pero ten unhas vistas impresionantes. César, este piso xustamente se vendeu onte. Canto se pagou por el? Estaba a venta en 109.900 euros e foi, rebaixado un pouquiño. Pero, unha vivenda que xa digo, eu creo que merece moito a pena, xa que está prácticamente nova. Realmente, quen está comprando é moita xente de fora, moita xente que compra como inversión, incluso moita xente que ven a teletraballar á zona de costa. Ti que opinar desta subida? Que isto vai romper por algún lado. Ten que romper porque son precios fora de mercado.